Cereixo é unha parroquia do concello de Vimianzo, na terra de Soneira, situada na marxe esquerda do río do Porto, impropiamente chamado Grande, no tramo de Radeiro, preto da súa desembocadura na ría de Camariñas. Históricamente denominada Porto e Pobra de Cereixo, en recordo do seu porto fluvial e tamén da protección que gozou de reis galegos medievais. Conta con fermoso núcleo urbano con casas balconadas, pouco habituais nesta zona de Galicia, cun dos hórreos máis longos de Galicia, de 26 metros de longo, e un pazo, as Torres de Cereixo do século XVII, que pertenceron aos condes de Maceda, que foron benfeitores do santuario da Barca de Muxía. A igrexa de Santiago de Cereixo é totalmente románica, a excepción da espadana fachada. Foi construída a finais do século XII e principios do XIII por canteiros que antes traballaran na Catedral de Santiago. Da segunda fase é o tímpano da Porta Sur, onde se representa unha das iconografías máis orixinais, que é a da Translatio, é dicir, a traslación do corpo do apóstolo de Palestina a Galicia, segundo a lenda. Podemos describir esta portada do seguinte xeito. Sobre un mar de ondas esquemáticas aparece unha embarcación de táboas curvadas na popa e na proa, sen mastro, nin remos nin vela, e o corpo deitado do apóstolo Santiago, sen vida xa, e os rostros de 7 personaxes, o do centro e maior tamaño cun báculo. Estes personaxes son os discípulos que, segundo a lenda, acompañaron o corpo de Santiago desde Palestina nun barco de pedra. Na parte superior do arco vemos o rostro de un personaxe cun báculo episcopal na man e sobre el un anxo cun incensario. E o bispo Teodomiro, ou Teodemiro, e o anxo turiferario, a mesma escena que se representa no tombo A da Catedral de Santiago. Ademais dunha moeda atopada na necrópole de Adro Vello do Grove, correspondente ao período do reinado do rei Fernando II de Galicia e León, do século XII, de mediados do século XII, só hai outras dúas representacións iconográficas, románicas tamén, da Translatio do apóstolo Santiago, ademais desta de Cereixo. Unha situada na colexiata Catedral de Tudela en Navarra e outra na seu vella de Lleida. Son dous capiteis. Chama a atención que apareza esta iconografía da Translatio antes en Cereixo que en Padrón, que é o porto xacobeo por excelencia. Pensamos que os monxes de Moraime, que Cereixo era unhas parroquias onde Moraime exercía o seu padroado, non son alleos a esta circunstancia. Seguramente eles querían potenciar o porto fluvial de Cereixo para atraer peregrinos do norte de Europa cara a Compostela. E sería este o porto de desembarco. A Pobra de Cereixo gozou da protección real a principios do século XIII. Está documentado que en 1200 e 1228 o rei Afonso VIII de Galicia e León, noveno na historiografía oficial española, este rei foi quen lle cambiou o nome de Faro a Coruña, segundo Gonzalo Navaza, visitou esta pequena vila e de aí que consten as primeiras atestacións no latín da época deste topónimo, que sería Sereigan, Sereiga e Sareiga. Séculos despois, en 1607, o cardeal visitador de Loio escribiría Sereija e Sereza. No tocante á súa etimoloxía, comezamos advertindo que Cereixo non ten a súa orixe na árbore das cereixas, non ten nada que ver. Gonzalo Navaza, especialista no tema, considera que non é un fitotopónimo, senón que é un hidrotopónimo de raíz prerromana relacionado coa auga. Auga que ferve, que flúe, que canta, que burbulla. O sufixo Asia, asio, que
que tamén de raíz prerromana, estaría tamén presente na súa terminación, en topónimos como Cameixa ou Arteixo. A corrente fluvial que originaría o nome do Cereixo Soneirán non é o río principal, o río do Porto, como se podería pensar de primeiras, senón o seu derradeiro afluente pola esquerda, o chamado río de Carnés ou de Cereixo, que corre entre a igrexa e as casas do lugar e desemboca no río principal nun sitio de especial beleza, por debaixo dun dos poucos muiños de mareas de Galicia, construído no século XVII. Trátase do muiño das Torres ou das Arceas. Hai outra parroquia en Galicia co topónimo Cereixo, San Xurxo de Cereixo no concello da Estrada, que foi estudado por Fernando Cabeza Aquiles, que concorda coa interpretación de Navaza, que se trata dun hidrotopónimo. Hai un Cereixa en Coristanco e outro na Pobra de Brollón, e un cerezo en Ponteceso. Ademais, hai unha cereixiña en Ourol, un río do Cereixo en Laza, afluente do río Támega, e un río Cereixa en Pedrafito do Cebreiro. En resumo, o que dicíamos nun principio, que Cereixo non ten que ver ca árbore de cereixa, senón que se trata de un hidrotopónimo, é dicir, que ten a súa orixe nunha corrente fluvial, nunha pequena corrente fluvial, o río de Cereixo ou de Carnés.